Ola, despois de falar a semana pasada da paisaxe oceánica, hoxe tócalle a paisaxe continental. Imos aló. En tutoriais anteriores falamos do clima e do tempo atmosférico. Dependendo do que haxa en cada territorio, dará lugar a unhas paisaxes moi diferentes. E disto, das paisaxes e do que imos tratar na clase de hoxe, concretamente da paisaxe continental. Empezamos coa paisaxe natural continental, é dicir, a que non foi modificada polo ser humano. A vexetación, aínda que variada, é moi reducida debido á escaseza de auga. Ademais, adáptase moi ben ás frías temperaturas do inverno. A arborera é moi variada, dependendo da localización e da altitude a que esteamos. En lugares de menor altitude atopamos carballos, aciñeiras e faias. Tamén hai nas ribeiras dos ríos olmos e chopos. Nas zonas altas predominan as coníferas e os arbustos. Nos lugares fríos temos sabinas e senebreiros. En sitios máis quentiños podemos ver sobreiras. Son comúns as ervas aromáticas como o tomiño, a lavanda e o romeu. Imos agora coa paisaxe humanizada continental. A poboación nesta paisaxe atópase moi dispersa agás a capital do país, Madrid, que está densamente poboada. As comunicacións entre os diferentes lugares son boas ou moi boas. Os seus habitantes dedícanse á industria e ao sector servizos. Nas cidades poboadas, o turismo foi vital para o crecemento das mesmas.
no mundo rural, a poboación aséntase en territorios de pequeno ou mediano tamaño. A despoboación é un grave problema xa que moitos dos habitantes das zonas rurais emigraron a cidades máis grandes, sobre todo Madrid, ou nos anos 60 e 70 a países europeos na procura de mellores condicións de vida. Este feito provoca que a poboación teña unha media de idade moi alta, xa que os que marchan son especialmente os xoves. Hoxe en día, este feito estáse a reverter e moita xuventude volve aos pobos grazas ás melloras en comunicacións e tecnoloxías que lles permiten comezar aquí novos proxectos empresariais ou incluso teletraballar. Ata aquí a clase de hoxe e agora tócache. Investiga. O conxunto de animais que hai nun ecosistema chámase fauna e o conxunto de plantas, árbores, vegetación en xeral, como se chama? Chámase flora. Moi ben. Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.